Os socialistas de Rianxo critican o bloqueo do alcalde con respecto á transparencia na xestión das subvencións municipais. A proposta do partido de Óscar Rial de facer mellorar a xestión destas axudas saiu adiante grazas ao apoio do BNG a pesar do voto en contra de Rianxo en Común. O último pleno da Corporación de Rianxo contou cun momento controvertido. O Grupo Socialista presentou unha moción para modificar a ordenanza reguladora de subvencións e as bases de execución orzamentaria do Concello para ter unha maior transparencia e control na xestión das mesmas, proposta que contou coa negativa do equipo de goberno. Y vendo un poquinho a inactividade que hai a nivel municipal en este aspecto e a escasa vontade que mostra Julián Bustelo para correxilo, bueno, pues o Partido Socialista impulsa unha moción para intentar correxilo e instamos ao Grupo de Goberno a que avance en este sentido. Parece que se moven por acción-reacción cada vez que hai un movimento do Partido Socialista, pois o Grupo de Goberno pois parece que quere iniciar un proceso que nunca se cumple. Este Goberno tuvo ocasión de poder solventar con respecto aos clubes deportivos e equilibrar as aportacións que se lle fixo. Na elaboración do orzamento 2024 era o momento onde poder equilibrar as aportacións á alza, como se lle reclamaba, e parece que non é vontade do alcalde. Polo que os socialistas seguiron impulsando este cambio para equilibrar a situación e que os clubs poidan organizar as súas actividades con calidade e sen preocupacións económicas. E as familias que se vexan beneficiadas por esa situación. E con respecto ás asociacións de comerciantes, nós xa o dixemos moi claro, creemos e consideramos que Julián Bustelo ten que deixar de ser o responsable da área de comercio. A inacción municipal nos últimos 2 anos nos leva a unha situación que é insostible. E creemos que bueno, con este pequeno impulso que propoñemos, que xa lle o dixemos cando foi das negociacións en base ao orzamento do 2024, que o Partido Socialista quere 10.000 euros para cada asociación. Xa o dixemos en máis dunha ocasión e nos vemos obligados, bueno, pues a levar unha moción en pleno na que eles votan claramente en contra. O posicionamento do goberno é notorio e quedou de forma manifesta nesa moción, que non está ao lado dos clubes e que non está ao lado do tecido asociativo. Por iso consideramos que a posición de Julián Bustelo ten que mudar. A pesar do voto en contra do equipo de goberno, a moción foi aprobada grazas ao arroupo dos socialistas e do BNG e tamén pola abstención do PP rianxeiro. O Concello terá que dar os pasos necesarios para que se solvente a situación e se leven a cabo os acordos que manifestamos na moción. Vendo un pouquiño o funcionamento do Concello nesta legislatura en canto ao grupo de goberno, pois nos vai a costar que se execute, porque todos eses acordos que se están conseguindo en pleno pois non se están levando a cabo. Parece que hai un caixón grande na Casa Consistorial onde se gardan todas as mocións que van presentando os diferentes grupos, que son aprobadas ademais en pleno e que entendemos que deben de ser levadas a cabo, e non está sendo así, co cual insistiremos, como vimos facendo ao longo da legislatura, de forma directa nos plenos, a través de preguntas escritas e tamén a través de mecanismos administrativos como son as presentacións de rexistro. E apunta que o seu labor é conseguir que se leve adiante esta proposta coa que os socialistas buscan de apoio aos clubs, de mellora da súa actividade deportiva e de apoio ao tecido asociativo e comercial. A posición de Julián Bustelo creo que foi clara e ora o que lle corresponde é intentar avanzar. Se non fan, bueno, pues teremos que insistir e os propios comerciantes e os propios clubs deportivos tamén deberían de preguntar por esta situación que foi aprobada en pleno. O voceiro do PSDG-PSOE de Rianxo lamenta o posicionamento en contra de Rianxo en Común, pero tamén a postura dos populares. Porque ao final é unha moción que beneficia ao tecido asociativo e ao tecido comercial, e en determinadas situacións eu creo que temos de dar un paso adiante e expoñer de forma clara o noso posicionamento. É verdade que ese posicionamento nos permite a aprobación e tamén o hai que mencionar.